Logo de séculos coas costas viradas, xa tocaba escoitarnos. Aquí comeza o Galiportus, Galiza e Portugal, voz a voz. Un, dos, y un, dos, tres, sí. O PSD tivo o mellor resultado nas eleccións autárquicas municipais desde 2009. O PS tivo, pola contra, o peor resultado desde 2005 e a CDU confirmou que está en caída libre, voltando a empeorar a súa prestación nun sufraxio onde aínda ten peso real. Este é un ollar diferente para as eleccións que no domingo deran ao PSD, o Partido Socialdemócrata, unha vitoria en toda a liña, como fixo cuestión ao dicir Luis Montenegro, o presidente, que puxou para si e para o goberno grande parte do resultado que acabou coas cinco maiores cámaras do país pintadas de naranxa. Só en Lisboa, Sintra, Vilanova de Gaia, Porto e Cascais viven, de acordo cos dados máis recentes, case 2 millóns de persoas que van ser gobernadas por autarcas, por alcaldes, por presidentes de Cámara socialdemócratas. Lembrade, isto de socialdemócrata ven sendo un pouco a pintura que se lle dá a dereita ou ao centro dereita en Portugal para os próximos 4 anos. Unha repetición para Lisboa e Cascais máis unha novidade para as outras tres. Así sendo, Sintra e Vilanova de Gaia están entre as 24 cámaras municipais que o PSD gañou o PS, o Partido Socialista. Beja é outro destaque importante, xa que o Concello Alentexano tiña alternado sempre entre a CDU e PS, mais nunca tiña virado á direita. Nuno Palma Ferro fixo historia e explicou parte deste segredo. Foi tamén o PS, o Partido Socialista, que gañou Baián, o Concello do Distrito do Porto, que era socialista desde 2005, cando Xosé Luis Carneiro arrancou para tres mandatos seguidos. Carneiro, o agora líder do PS. O PSD, como dicimos, foi aínda máis lonxe nos concellos de Benavente e Sobral, concellos onde mandaba a CDU, un dos grandes derrotados do domingo. Contas feitas, así pois, o PSD, entre gañas e perdas, fica con 21 cámaras municipais, máis que en 2021, garantindo tamén a Asociación Nacional de Municipios, a NMP, que estaba en maus do PS desde 2013. Os sociais-demócratas pasan agora a estar á frente de máis de 5 millóns de portugueses a nivel municipal, polos 3.800.000 que gobernaron nos últimos 4 anos. Alén das cinco máis populosas, tamén destaca a vitoria en Braga, moi xusta, e a importante reconquista de Guimarães. Con vitorias en 127 autarquías, municipios, o PS perdeu 22 presidentes de Cámara. Importante tamén é a cuestión en Viseu e en Braganza, por exemplo. O PS gañou nove cámaras municipais ao PSD, oito a CDU, perdendo a gobernación de cerca de 1 millón de portugueses. En 2021 tiña garantido un total de autarquías que facían 5.100.000 habitantes, agora queda nuns 4.100.000. E a CDU, esa agrupación conformada polo Partido Comunista Portugués e os Verdes, pois continúa a baixar, continúa a ir para baixo. O PCP tivo tempos en que gobernaba 50 cámaras municipais, mais despois de 2021, en que gobernaba 19, agora a cousa queda en 12 presidentes de Cámara. Como se non bastase unha nova hecatombe, o partido que ten nestas eleccións autárquicas unha das súas grandes forzas vai pasar para os próximos 4 anos en liderar ningunha capital de distrito despois de ter perdido Setúbal ou Évora. Así pois, o PCP perdeu cerca de 40% da populación que gobernaba nos últimos anos. Pasaba das 650.000 persoas, agora vai ser apenas de 408.000. E o Chega gañou? Pois matemáticamente parece que sí, pasou de 0 para tres cámaras municipais, gañando Albufeira e San Vicente o PSD e Entroncamento o PS. A pesar disto, ficou atrás da CDU e CDS e o André Ventura pois tiña pensado días antes das eleccións como un escenario impensábel. Contas feitas, o Chega vai liderar os destinos de 75.000 persoas, con Rui Cristina en Albufeira a ser responsable de grande parte deste eleitorado. Isto é o que titulaba CNN Portugal o 14 de outubro, xusto horas despois das eleccións municipais portuguesas, baixo título Mudanzas históricas, 5,1 millóns de habitantes e 24 cámaras, as autárquicas vistas á lupa. A firma, a sinatura era de Antonio Guimarães, como dicimos. Hola, hola, boas, como estades? Como vai a cousa? Eu son Germán Esteve do Germano a Portuguesa e aquí estades nunha nova temporada arrancando, quentando motores neste vello Galiportus aquí na Radio Ariz con Carlos nos mandos técnicos, nas plataformas cando nos queirades escoitar. Hoxe, como non podía ser de outra maneira, falamos dese rescaldo desas horas posteriores ás eleccións municipais portuguesas. Damos un ollo, como dicimos, ao Miño desde o lado norte e tamén desde o lado sur. Aquí no Galiportus hoxe toca política. E para falarmos de política, para analizarmos estas eleccións, o primeiro arrincamos coa visión galega, arrincamos desde Santiago con Nós Diario, falamos xa con Ricardo Suárez, que nos vai analizar estas eleccións autárquicas municipais portuguesas. Ricardo é redactor e xornalista de Nós Diario, sociólogo e tamén mestrado en relacións internacionais, así que unha visión fantástica de el. Temos xa en liña a Ricardo Suárez. Moi boas, Ricardo. Moi boas, Germán. Estamos xa no directo contigo, ou digamos neste falso directo. Contanos un pouquiño desde o voso prisma e desde Nós Diario un pouquiño cales son as claves, cal é esa lectura que facedes das eleccións municipais en Portugal. Bueno, eu creo que a principal conclusión que se pode sacar destas eleccións autárquicas, facendo, se cabe, non, un pequeno xogo de palabras, é que cun liderado mediático non chega. Quero dicir con isto que desde as últimas eleccións a nivel nacional en Portugal había unha sensación, incluso nas determinadas enquisas, de que a ultradereita do Chega estaba conseguindo pois incluso rivalizar co PSD para conseguir pois ser incluso primeira forza a nivel do país, mas nestas eleccións autárquicas queda claro que ese liderado mediático, esa figura de André Ventura non é suficiente para esta forza sen unha estrutura territorial que polo que se veu pois é o que lle falta a Chega. Bueno, xustamente, Ricardo, é esa estrutura territorial. Efectivamente, que fai que haxa esta diferencia tan grande? Lembremos aos ouvintes o peso que comentas, non?, de Chega nas eleccións legislativas, dun Chega que está aí co PS e que mesmo pois tiña ilusións de chegar bueno, pois a loitar aí polo goberno ou polo menos facer esa cuña de goberno. Como pode ser que haxa tantísima diferencia? Isto supoño que ocorre un pouco tamén no Estado español con Vox, non? É dicir, que teñas uns resultados a nivel estatal tan fortes e que despois que te derrumbes, que non teñas presencia municipal. Sí, bueno, eu creo que é un pouco pois o que aconteceu primeiramente con Podemos, o que aconteceu seguidamente pois con Ciudadanos e despois o que está acontecendo con Vox, pois por facer unha analoxía co Estado español, pasa que, bueno, pois que son forzas políticas que xiran moito ao redor dunha grande figura, un personalismo moi grande e sobre todo desa presenza nos medios de comunicacións de masas, pero que despois pois non se traducen ou non son quen de construir esa estrutura territorial, esa militancia no conxunto do país e pois que realmente pois cando vamos a outro tipo de eleccións non son quen pois de traducir ese resultado a nivel estatal. Isto tamén xera unha fonda debilidade, non? Estábamos, bueno, pois un dos temas dos que máis analizaba era cal sería o resultado desta ultradereita e vese pois a debilidade daqueles partidos que realmente pois non teñen unha estrutura territorial. E o que se ve pola contra é pois un fortalecemento de forzas políticas como pode ser o PSD cunha clara victoria, pero tamén do PS, que nun momento de crise moi grande foi quen de ter uns resultados bueno, pois de alguna forma favorables se temos en conta o contexto, non? Digamos que o PS resistiu un pouco esa suposta caída libre que líamos tamén na intro. O PSD gañou, chegou a 136 cámaras, o PS quedou un poquiño por baixo en 127, digamos que o PSD subiu 22 e o PS pois baixou en varias, perdendo até un 6%. O PSD gañou as máis poboadas e as máis significativas, é dicir, Lisboa, Porto, Sintra, Cascais, Gaia, incluímos tamén Braga, Guimarães, é dicir, a forza demográfica portuguesa vai estar en máis da dereita. Sí, eso está claro, non? Estas eleccións confirman unha viraxe a dereita en Portugal, pero ao mesmo tempo unha viraxe que non consegue barrer a principal alternativa que hai no centro esquerda, non? Que é o Partido Socialista, un Partido Socialista que conserva nun momento, digo, pois de crise, un momento pois no que o seu líder nas anteriores eleccións deixa de ser o principal cabeza, a principal cabeza da formación, pois consigue quedarse con cidades importantes como pode ser incluso Coimbra ou Faro. Eu creo que iso pois seguramente deixou un sentimento agridoce nas filas socialistas, no sentido de que bueno, obviamente perden 6% con respecto ás anteriores autárquicas, pero efectivamente son capaces de frear unha situación moi complicada. Tamén temos a figura do PCP e nesa agrupación de CDU que tamén líamos un pouco na intro e tamén se está facendo fincapé na última, bueno, pues un pouco no, na última época sobre a continua viraxe a baixa dese PCP tan forte, un pouco ao revés do que ocorre con Chega. PCP sí que está moi asentado sobre todo. Bueno, pois na estrutura municipal, no que se refire ao Alentexo, ao interior do país, o PCP, sobre todo cara ao sur, era moi forte. Como pode ser que de aquelas 50, 55 cámaras agora pois a agrupación comunista e verde pois perda mesmo Bexa e Setúbal, xa non está ningunha capital de distrito e xa só lle quedan 12 cámaras menores? Ricardo. Bueno, eu creo que aquí confluen dous factores, non? Por un lado, temos que falar desta viraxe confirmada á dereita en Portugal, que veremos se é o Partido Socialista, co desgaste do goberno de Montenegro, é capaz de reverter, pero alén desta viraxe tamén temos que falar dun novo tabuleiro político, non? Bueno, se analizamos a política portuguesa de fai anos, pois vemos que hai pois tres forzas importantes, como eran o PSD, o PS e o propio Partido Comunista. A partir de aí, pois, foron aparecendo novas forzas a nivel estatal, pois, como o Bloco de Esquerda, e agora, pois, incluso a nivel autártico, pois podemos falar destas eleccións, en concreto, pois de outras forzas, non? Pois como pode ser a Cidadaos, que consiguen 20 cámaras municipais, podemos falar do Chega, que aínda que só consegue tres, pois sí que ten unha porcentaxe de voto que se vai cara a eles, que non existía noutras eleccións autárticas. En este sentido, pois claro, isto fai unha fenda importante no PCP, non? Que queda tan só con 12 cámaras municipais e perde pois os seus feudos máis importantes. Aínda así, hai que ter en conta pois tamén que, sendo uns malos resultados e dentro desa tendencia a baixa da concentración de poder do PCP, aquí vemos o que é ter pois o que falábamos antes, non? Unha estrutura territorial que segue tendo esta formación e que polo tanto pois lle permite manter máis da metade desas cámaras. O sea, en algún sentido, pois aínda concentran núcleos de poder o catro veces máis, por certo, que a ultradereita do Chega. E isto xa sabemos, Ricardo, que é un pouco pois segundo quen o vexa, non? As leituras políticas do día despois, pois ninguén ve grandes derrotados, ninguén se ve, mellor dito, dentro dos partidos como o grande derrotado, sempre hai lecturas en positivo, un pouco que estamos comentando, o PS vai dicir que freou a caída, o PSD que evidentemente con Luis Montenegro no goberno pois que sai todo moito máis reforzado, o PCP pois que aínda continúa con ese equilibrio no interior do país, e mesmo que comentas de Chega, pois que tamén seguramente nos dirán que a cousa de 0 a 3 pois xa é moito crecer. Como crees que está calando ese discurso anti-inmigración? Refírome, non sei se isto coincide un pouco nesas tres autarquías, Ricardo, Albufeira, no Algarve, San Vicente, penso que nos Azores e Entroncamento, aí no centro do país, ou isto é simplemente pois algo sin importancia? No, bueno, efectivamente, non? Eu creo que nas anteriores eleccións xa se veu que o sur é o sitio onde o Chega obtén mellores resultados e isto pois ven a corroborar este feito, non? Pois núcleos nos que pode haber pois unha porcentaxe de poboación migrante máis alta nos que calan máis estes discursos ou, bueno, pois núcleos pois igual que non son grandes cidades, non? Por outra parte, bueno, tamén é de ver que as medidas máis neste sentido tamén da migración, as medidas que xeraron máis polémica por parte de Montenegro foron moi defendidas polo candidato do PSD no Porto, non? E precisamente, bueno, pois esa victoria Pedro Duarte. Sí, efectivamente, esa victoria de Pedro Duarte pois tamén fai ver que, bueno, pois que hai certo apoio ou importante, non, digamos, para o actual xefe do Executivo portugués. En este sentido, do sur e do norte, non, tamén creo que hai unha lectura interesante desde a perspectiva máis galega, non? Que son as catro eurocidades. Bueno, primeiro de nada, o feito de que as catro eurocidades entre Galiza e Portugal conservan a mesma Cámara Municipal, o sea, o poder permanece nas mesmas persoas, e tamén esta cuestión pois da formación de ultradereita, non? Chega foi segunda forza na parte portuguesa das catro eurocidades, porén non foi quen de obter representación en ningunha delas. Polo tanto, bueno, vemos que Vox non cala na Galiza e Chega non cala nas eurocidades Galiza Portugal, polo menos a nivel autárquico, non? Que autárquico, que é unha cuestión que quedaba en dúbida despois das anteriores eleccións, con ese Chega como segunda forza nestes catro puntos. Para ir acabando, efectivamente estes datos das eurocidades son moi interesantes, a cabalo un pouquiño entre o PSD e o PS, é un dato moi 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 interesante ese conservadurismo un pouquiño do último goberno municipal de 2021. Como pensas que, como aí desde o Nós Diario, como foi o interese destas e doutras eleccións en Portugal? Ricardo, tan afeito sempre desde o lado galego a que o que mande sexa a actualidade que, bueno, un pouco que se nos orienta desde Madrid, si xa costa, entendo eu, facer coa actualidade galega, a actualidade portuguesa, pois moi residual ou non tanto como pensamos. É certo que é sociolóxicamente unha cuestión que sempre me chamou moito a atención, non? Aquí na Galiza un pouco menos, pero bueno, se vemos moi chamativo que nos medios estatais pois se fala moitísimo de Francia, se fala moitísimo de Alemanha, se fala moitísimo, pois, efectivamente, como non pode ser de outra cosa, dos Estados Unidos, e se fala moi pouco de Portugal cando realmente, pois, digamos que o Estado español e o Estado portugués están na mesma península, comparten ríos, comparten infraestructuras, comparten moitísimas cousas que deberían facer que o interese a nivel comunicativo fose moito maior do que é desde o meu punto de vista. Máis se cabe na Galiza, non? Sendo certo que igual sí que a realidade portuguesa, sobre todo agora que se está falando moito pois da conexión en tren desde Lisboa hasta Ferrol ou desde Porto hasta Vigo, segundo se queira ler a cuestión, ou cuestións como a AP9 ou o corredor atlántico están facendo que sí que últimamente se fale un pouco máis desa importancia do que digan os gobernos portugueses e do que diga o goberno español, o goberno portugués e a Xunta conxuntamente sobre todas estas cuestións que teñen unha importancia económica e social moi importante, especialmente aquí na Galiza. Si é certo que Con todos os lazos culturais, lingüísticos e económicos que compartimos, é unha cuestión que se lle escapa bastante a boa parte da poboación e a boa parte dos medios de comunicación. E iso é algo ao que Nós Diario lle dá moita importancia, a intentar reverter pois esa falta de ligazón bueno, pois entre as dúas partes do que era Galaecia, non? Entre ese norte de Portugal, Portugal enteiro tamén, e Galiza. En este sentido, pois, fixemos un seguimento especial, pois explicando cal era o contexto no que se daban, o contexto do que estivemos a falar, ademais, no que se daban estas eleccións autárquicas, e, bueno, pois tamén despois no luns, facendo pois tamén unha análise pormenorizada do que foron estes resultados. Estivemos tamén, pois está disponible para os ointes do programa, por se queren consultar, unha entrevista con Vázquez Mao que fixemos esta semana, unha entrevista na que o xerente do Eixo Atlántico pois tamén fai as súas reflexións e a súa análise sobre como queda o panorama, non, en Portugal e como queda o panorama tamén pois da Eurorrexión Galiza Norte de Portugal. E bueno, pois neste sentido, perdoa que remato, pois creo que ese é a importancia que lle damos agora neste momento, pero sempre a esta cuestión. Sí, un pouco pois parabenizarvos por esa cobertura que fixestes ás eleccións e a actualidade política portuguesa. Desde o punto de vista galego, desa conexión que falas, tamén pois efectivamente a figura de Vázquez Mao, que xa estivo aquí na primeira e na segunda temporada do Galiportus, e que seguramente estará tamén nesta terceira, un colaborador habitual noso para falar de cuestións da Eurorrexión. A última pregunta vai, Ricardo, sobre Lisboa. Parece que Moedas, Carlos Moedas do PSD, e que se impuxo a Alexandra Leitão do PS, sen moito rastro daquel cercano, digo no tempo, sinistro do elevador da Gloria, que parece que non que acabou con 16 mortos e que non lle pasou moita factura política. Sí, é un caso curioso, vimos que bueno, que había bastante controversia a respecto dos controis que se fixeron previamente, do contrato e demais, pero bueno, parece ser que a tendencia positiva do PSD foi quen de cortar, non, todo ese custo político que puidese ter este grave accidente, non, que sofreu a cidade lisboeta. Neste sentido, a verdade é que é unha cuestión a analizar, pois cal foi o impacto ou o non impacto e por que motivos pois non houbo, porque bueno, hai que dicir tamén que os medios de comunicación centraban tamén moito as eleccións autárquicas de Portugal nesa batalla lisboeta, non? Claro. Pois que finalmente pois foi gañada pola direita. Pola forza conservadora. Pola forza conservadora, efectivamente. Pois Ricardo Suárez, Nós Diario, máster en Relacións Internacionais, aí xornalista no medio galego, graciñas, obrigadísimo polo teu tempo, pola vosa cobertura aí das eleccións autárquicas municipais portuguesas. Un saúdo. Nada máis que darvos as grazas por contar connosco, por darnos tamén esa importancia, esa visibilidade ao noso medio de comunicación e darvos, por suposto, os parabéns de volta por tamén facer este programa tan necesario e pola vosa cobertura das relacións, non, entre Galiza e Portugal. Grazas de novo. Pois que así sexa, que continúen estas relacións tamén entre o Galiportus e o Nós Diario. Un saúdo, Ricardo. Chao, chao. Ata a próxima. Saúdos. E despois de Ricardo Suárez, atravesamos o Miño e, como non, imos escoitar a análise do lado da casa, do lado de onde se realizaron estas eleccións municipais. Vamos ata Portugal. Falamos xa con Ana Peixoto, xornalista correspondente do JN, do Jornal de Noticias, e tamén da Radio TSF para o Alto Miño. Moi boas, bon día, Ana. Bon día, como estás? Todo ben, gustaríanos aí como especialista, como xornalista que un pouco que continuache, que estuveches aí detrás das eleccións, que nos fixeras unha primeira valoración, un primeiro retrato do que foron os resultados no país, porque xa sabemos que un pouco aí no rescaldo nos momentos posteriores todos os partidos sempre parece que gañaron algo. Quen gañou máis e quen gañou menos, Ana? Sim, exatamente, aqui colocou-se essa questão porque na noite, após serem conhecidos os resultados, parecia praticamente que todos tinham ganho estas eleições autárquicas e não foi bem assim. Embora haja algum equilíbrio, claramente a direita, o PSD, foi o grande vencedor da noite porque recuperou câmaras, inclusivamente aqui na região onde me encontro, o Alto Minho, há duas câmaras que eram do Partido Socialista há algum tempo e acabaram por virar à direita. Perguntavas-me pelo panorama nacional, é isso mesmo, o PSD recuperou no domingo, não ontem, mas no anterior, uma desvantagem de mais de 30 câmaras para o Partido Socialista, portanto é muito significativo e ficou com as maiores autarquias do país, 5, creio eu, Lisboa e Porto, as maiores, ficaram com a direita, e Sintra, Gaia e também Cascais, que são municípios ao redor de Lisboa, também viraram à direita. Portanto, foi o grande vencedor, ou a grande vencedora foi a direita com o PSD e algumas explicações também com o CDS. Se falarmos em derrotados, não sei se lhe pode chamar derrotados de alguma maneira face às expectativas que havia, a direita mais radical, o Chega, que é um partido em ascensão aqui em Portugal, que nas legislativas, na eleição para o governo foi uma grande surpresa e realmente disparou em percentagem de votação. Ao contrário, aconteceu agora nas autárquicas, eles previam ou queriam, tinham como expectativa eleger 30 câmaras municipais no país e acabaram só por eleger 3. Portanto, nesta perspectiva, pode-se dizer que foi o grande derrotado, ou pelo menos não conseguiu atingir e de longe a expectativa que tinha de 30 para 3 é significativo. No entanto, já tem câmaras municipais, o que até agora não tinha, não é? Esta direita mais radical não tinha qualquer município, tinha vereadores, mas neste momento já tem 3 câmaras municipais e uma delas até é considerada bastante, digamos, importante, se assim se pode dizer, que é Albufeira, no Algarve, onde o Chega tem crescido bastante nas últimas eleições. Deixa-me só dizer que aqui quase já viramos a página das autárquicas, porque temos à porta também as presidenciais e já se fala muito nisso, inclusivamente esta semana em Viana do Castelo já tivemos cá um dos candidatos que é apontado como um dos mais fortes, que é o Gouveia Melo, um militar, um almirante. Só uma nota, só para que percebas o ambiente que já se vive aqui em Portugal em termos políticos. A nível nacional também dizem que o Partido Socialista não pode ser considerado derrotado, digamos assim, porque conseguiu segurar algumas câmaras municipais. Eles têm mais recentemente um líder novo, que é o José Luís Carneiro, e eles tiveram algumas vitórias. Évora, Coimbra, Viseu, Faro e Bragança são câmaras com algum peso e que estão nas mãos dos socialistas. Um partido também que tem vindo a perder muito e a perder expressão no panorama político é o Partido Comunista, que aqui chamamos o PCP ou a CDU. Esses sim têm também Esses sim podem ser chamados de derrotados, mas já é um declínio que já vem acontecendo há algum tempo. Eles passaram de 19 para 12 câmaras em todo o país. No início da década tinham 34, portanto já dá aqui uma ideia de como está o Partido Comunista deste lado. Havia duas câmaras que eram muito importantes para eles, que era Setúbal e Évora, também na zona do ali Alto Alentejo e Alentejo, e acabaram por perder essas duas câmaras. Basicamente, toquei aqui, penso que toquei no essencial. A direita, o PSD saiu como o grande vitorioso da noite, até reforçando um bocado, digamos que o peso político do nosso primeiro-ministro, que no fundo viu confirmada a sua, ele tem sido alvo de bastantes polémicas, nomeadamente no chamado caso Spinumviva, e estas autárquicas acho que vieram dar, por aquilo que se ouve, não é, os comentadores políticos e o que se diz por aqui, é que isto veio um bocadinho dar reforço ao primeiro-ministro. É fantástico un pouco aí as pinceladas, o diseño que nos mostras, Ana. Sempre vai haber, evidentemente, pois derrotas e vitorias un pouco dependendo de como se interprete, mas está claro que hai vitorias que son máis vitorias e derrotas que son menos derrotas, segundo Correcto. segundo se diga. Xa un pouquiño en clave Eurorrexión, aí no norte, contanos un pouco como foi a noite electoral, como foron os resultados, como foi ese rescaldo ese día despois, sobre todo, se che parece, no Porto, en Braga, nas grandes cidades, e un pouco xa dirixíndonos cara á raya. Analízanos un pouquiño esa perspectiva. Sim, olha, seguindo um pouco o que te dizia da vitória da direita, no Porto havia uma eleição que era bastante concorrida para suceder ao alcalde, como vocês dizem aí, ou ao autarca Rui Moreira, acabou por ser a direita a conquistar. Teremos um novo presidente, estão agora a suceder um pouco por todo o país, a marcarem-se as chamadas tomadas de posse, que é o empossar os novos eleitos. Lá teremos como presidente Pedro Duarte, que saiu vencedor. Não foi uma diferença muito grande em relação ao Partido Socialista, foram cerca de 2000 votos. Havia um candidato também bastante forte, que foi Ministro da Saúde, o Manuel Pizarro, mas que acabou por perder as eleições para a direita, para esse Pedro Duarte, que é agora o novo protagonista na Câmara do Porto. O PSD então venceu estas eleições. Aí, aqui há uma novidade, porque o Chega também elegeu um vereador, ficam, eu não sei como chamais aí, vereadores, são os eleitos, os que compõem o executivo, digamos, da autarquia. Portanto, nós falamos, si, Ana, nós na Galiza falamos de concelleiros polo concello. Conselheiros, pronto, por aqui diria-te então que o Chega elegeu um conselheiro e teremos seis para cada um dos partidos, o PS, portanto os socialistas e o PSD, que foi o partido que venceu, embora não tenha o que nós chamamos, o que se chama a maioria absoluta. Subindo um pouco mais para Braga, que também é aqui no Minho portanto, um concelho com bastante peso e que os galegos conhecem bem, com certeza, assim como o Porto. Claro. Aqui também a coligação da direita PSD, CDS e PPM acabou por dar continuidade, porque a Câmara já era de direita, mas desta vez com um novo protagonista, porque não sei como funciona para além da fronteira, mas aqui há uma limitação de mandatos, são três mandatos de 4 anos cada um. 12 anos. O anterior presidente atingiu esse limite, não sei se aí é igual, já agora satisfaz-me a curiosidade. No, aquí non hai limite, Ana. Aqui, pronto, há essa limitação, são três mandatos, por isso saiu, era o Rui Rio, entra agora um novo presidente de Câmara que se chama João Rodrigues, é muito novo, é da casa dos 30 anos, é um jovem autarca, mas que conseguiu conquistar a Câmara por cerca, não chegou a 300 votos. Aliás, aconteceu um fenómeno nestas autárquicas e há alguns casos até aqui nesta região que é ou empates de votação. Vitórias por um voto, três votos, 30 votos. Já te vou falar do caso de Caminha, que é um dos casos que até à última hora parecia que morríamos todos de ataque cardíaco, porque foi como se fosse, disse um autarca, uma corrida de Fórmula 1. Toda a noite os resultados, um passava à frente do outro, outro, e foi até ao fim e acabou por ganhar a direita até por 30 votos. Foi uma viragem de que já te falarei. Portanto, Braga fica com o PSD, o PS fica ali muito perto também, elegeram a direita e os socialistas três vereadores cada um. Depois entrou, curiosamente, é um fenómeno, era um alcaide de uma junta de freguesia, ou seja, de uma localidade mais pequena da cidade, porque aqui nós temos os presidentes de junta de freguesia. Ele era muito popular e conseguiu eleger também três vereadores. Ele candidatou-se à presidência da Câmara, era presidente de uma junta de freguesia, mas ele era tão popular e é tão popular que acabou por conseguir, não foi eleito presidente de Câmara como ele queria, ele tem o lema "Amar e Servir Braga" e conquistou três vereadores também, ou seja, há aqui uma espécie de um empate de conselheiros ou de vereadores, e também o Chega aqui conseguiu eleger um em Braga. Portanto, Braga tem aqui, em termos de governação, não sei muito bem como é que vai funcionar, mas há 3, 3, 3, 1, portanto, falamos de vereadores, não é? Na hora de votar, vamos ver que acordos e como é que se vai desenrolar esta governação. Déixame, Ana, déixame preguntarche, sí, déixame preguntarche aí por Braga, unha vez que comentabas esa alianza, esa coligazón entre PSD, CSD, PP, é dicir, un pouco nas dereitas, por que unhas veces sí e outras veces non? Digamos, por que esta alianza en certos lugares como en Braga sí que é normal ou é útil ou é posible e en outros lugares non existe e PSD vai por un lado? Sí, eu creio que é uma questão de usar esta palavra "útil". Se um partido vê que consegue, porque eles têm a percepção, consegue sozinho, eu creio que seguem sozinhos. É uma questão de somatório de votos no fim, não é? Não sei se me faço entender, um alcalde que sente a força do povo e que vá sozinho, eu penso que poderá dispensar. Ou então será uma forma também de reforçar, atingir, por exemplo, uma maioria absoluta. Não te sei dizer, e confesso aí um pouco a minha ignorância, porque em Braga houve, mas eu creio que na maioria do país houve essa coligação como houve para o governo. O nosso primeiro-ministro foi eleito em coligação, que é o que chamamos a AD, que é essa coligação PSD-CDS. Aliança. Mas dou-te um exemplo: aqui no Alto Minho, temos uma Câmara que é Arcos de Valdevez, que é do PSD, é de direita desde o início da democracia aqui e não concorreu em coligação, ou seja, concorreu sozinho. Eu creio que por ter a certeza ou por sentir-se confortável em candidatar-se sozinho, pela certeza que irá conquistar os seus objetivos. Penso que será isso. Claro. Antes de que subas un pouco cara aí en dirección da fronteira, da raya, como nos gusta dicir tanto, sí que é certo que se comenta esa fortaleza do PSD nese cuadrilátero, nese cuadrado de forza urbana, non? Guimarães, Famalicão, Braga e Barcelos tiveron elección de PSD, mesmo en a coalición que comentabas en Braga, a reelección de Mario Constantino en Barcelos, tamén a forza de Mario Pasos en Famalicão, todos do PSD, e mesmo en Guimarães o fin a 36 anos de candidatos socialistas, Ana. Pois eu tenho que confessar-te que essa zona que chamamos o Baixo Minho não a domino muito em termos eleitorais, mas, como te dizia no início, creio que tem a ver muito com esta viragem à direita que se vai sentindo, como se sentiu nas legislativas para eleger o governo e agora para as autarquias locais. Também a direita foi galgando muito ou cavalgando muito em muitos municípios importantes. Eu penso que terá a ver com isso, fazendo assim uma análise, não conhecendo propriamente a fundo. a política local, mas penso que tem a ver com isso, porque, como te digo, aqui no Alto Minho também aconteceu isso. Câmaras, por exemplo, Melgaço, que tinha há mais de 40 anos uma Câmara Socialista, havia uma espécie de um reinado do Partido Socialista e virou efetivamente à direita nestas eleições. Portanto, a resposta que te posso dar será que é uma tendência natural que está neste momento, uma fase, um ciclo que se está a viver en Portugal con a viragem á direita. Claro. Comentaxe xa o caso aí no Alto Miño, que é a túa especialidade, un pouco a túa función aí dentro do JN, da TSF. Comentas a fortaleza de Arcos con ese 58% do PSD, comentas tamén Melgaço con esa virada á direita e a forza agora do PSD e o empate incrível de Camiña cun 43%. É un empate técnico absolutamente incrível, non dicías? Sim, como te disse, foram 30 votos de diferença. Houve até agora no que se chama, o que chamamos as assembleias de apuramento, que existem sempre depois das eleições, um ou dias depois, que tem a presença de um juiz, das forças de segurança, em que eles olham para os votos nulos, não sei se diz aí também assim. Sim, igual, igual. E por vezes consegue-se repescar algum voto ou considerar, validar um que era voto nulo, passar a validar. Em Caminha, essa assembleia durou praticamente 4 dias, porque 30 votos é uma. Primeiro, porque o Partido Socialista não esperava perder Caminha, o autarca que estava tinha sucedido ao autarca Miguel Alves, que saiu para o governo de António Costa, que depois acabou também por terminar, mas e que foi esse autarca de Caminha, Miguel Alves, saiu também envolto numa grande, quase um escândalo aqui em Portugal, mas isto para dizer, o vice-presidente sucedeu, era Rui Lage, em Caminha. Ele nunca tinha ido a votos, digamos assim, era presidente por suceder a Miguel Alves e ele não estaria à espera, nem o Partido Socialista estaria à espera que Caminha virasse à direita. Foi conquistado por uma social-democrata, uma mulher, Liliana Silva, e foi, como te dizia há pouco, foi um taco a taco toda a noite. Eu estava em casa a acompanhar pela internet toda, no site oficial, e foi incrível porque num momento o PS saía disparado na frente, olhavas, vias a percentagem e achavas que estava ganha pelos socialistas e de repente, porque isto, as contagens vai sendo feita pelas freguesias, há umas maiores, outras menores, e foi mesmo até à última. Por curiosidade, no dia pós-eleições, eu fui fazer reportagem na freguesia, na última que deu a vitória à direita, e contaram que foi uma emoção tremenda. Eles tiveram que contar várias vezes os votos, porque eles tinham 800, por exemplo, 807 votos e apareciam 806, não conseguiam chegar a um consenso. Portanto, houve ali um suspense, digamos assim, muito grande, e Caminha virou, efetivamente, não há, e a Assembleia de Apuramento de Votos já confirmou isso, que Caminha ganhou por esta margem muito pequena, mas a verdade é que ganhou e já não há nada a fazer neste momento. Foi uma das grandes viragens. Depois Melgaço, como te dizia também, Melgaço já estava com o Partido Socialista há 43 anos, 43, e houve uma viragem bastante significativa. O PSD teve 53% dos votos, enquanto os socialistas tiveram 40,7%. Portanto, aqui foi clara a viragem, digamos assim, em Melgaço. Foram as duas grandes viragens. De resto, no Alto Minho, o que aconteceu, não sei se me ias perguntar alguma coisa. Sí, era un pouco iso. Como foi o resto, sobre todo que nos expliques Ponte de Lima, porque Ponte de Lima é curioso, non? Ten PSD de terceira forza e PS de quinta, casi relevantes os dous grandes partidos. Sim, Ponte de Lima é o que chamamos aqui de um bastião, ou seja, é um município ligado a um partido durante muito tempo e que, digamos que resiste, é o CDS, é uma direita mais do centro, não é? Foi a reeleição do que já era autarca, Vasco Ferraz, é o presidente da Câmara, foi reeleito. Aquilo é uma tradição muito particular, é um microclima político aqui no Alto Minho. Ponte Lima. Quase que eu me lembro desde que sou periodista, jornalista, perdoa, há 2 ou 3 décadas foi do CDS, é o que chamamos aqui em Portugal de bastião. Portanto, repete mais uma vez, com uma maioria confortável. Há um movimento independente, que é o Ponte de Lima Minha Terra, que foi a segunda força mais votada. E é gente que, mesmo nesse movimento, há gente ligada ao CDS, gente que saiu deste partido e que teve 14,9, enquanto o CDS teve 53. Portanto, são partidos que estão muito bem instalados nos municípios. Neste caso é o CDS, que não tem, portanto, não tem, digamos que assim, muita oposição em termos de forças partidárias, enquanto o CDS elegeu um total de cinco mandatos, o PSD ficou com um, para que vejas. Portanto, não, está completamente instalado. Em Ponte Lima é o CDS-PP há muito tempo e pronto, e vai continuar depois desta eleição. Dúas, tres cousiñas xa para acabarmos, Ana. Comentabas a figura de Liliana Silva aí en Camiña, vemos moi poucas mulleres como presidentas de Cámara. A que se pode deber ese factor? Falou-se bastante nisso nestas eleições, curiosamente. Pois não sei, Liliana Silva tem algum percurso já autárquico e era vereadora no mandato anterior, mas lutou e este é um caso que há que reconhecer, independentemente da simpatia política ou não. Liliana sempre foi, ela trabalhou para isto. As pessoas, ouvia-se muito falar, quando olhávamos, e já te respondo à pergunta, desculpa, quando se falava antes das eleições o que poderia acontecer aqui a nível do Alto Minho, realmente aconteceu um pouco aquilo que já se falava. Caminha era um dos municípios que se dizia, precisamente por causa dessa força da Liliana. Há aqui uma freguesia que com certeza os galegos também conhecem bem, que é Vila Praia de Âncora, que tem a praia e que é uma vila, portanto é uma freguesia, mas é muito grande. Ela tem muita implantação nessa zona, ela é dessa zona, vive aí, e portanto foi essa freguesia, aliás, que lhe terá dado a vitória. Ela se venceu, venceu um pouco pelo trabalho que tem feito sempre nos últimos anos, ela lutou muito. Eu não sei, eu penso que não será só em Portugal que acontece isso, mulheres na política. Tu me dirás como é em Espanha, mas talvez um pouco mais aí, se calhar há máis presença, non sei. Sí, o poder, digamos que o poder municipal, o poder autárquico continúa bastante forte a presenza dos homes, moito máis dominante a figura do home que da muller. Parece que un pouquiño na política autonómica galega e na política estatal xa a nivel Madrid sí que parece que as mulleres que se abriran moito máis paso, pero nos gobernos autárquicos galegos hai moitísimo máis home tamén que a muller. Sim, penso que a explicação será um pouco a mesma sociológica, não? Ainda que, Ana, disculpa, que estamos falando de Allariz, que casualmente en Allariz sí que hai alcaldesa, hai autarca, hai presidente da Cámara. Pois olha, aqui vamos ter a primeira em muito tempo que me lembro também aqui no Alto Minho não havia. Havia precisamente, agora que me falas, a Caminha já teve, que era Júlia Paula, antes do Partido Socialista entrar em 2013, porque desde 2013 que o Partido Socialista governava a Câmara de Caminha, havia uma mulher, era Júlia Paula Costa. Ela era muito popular, inclusivamente cantava o fado nos momentos de maior descontração. Portanto, Caminha já tem aí um pouco, já abriu a porta ao feminino há já algum tempo, mas de resto aqui no Alto Minho não. Ana, o Chega, que está moito aí na moda, falase moito da subida do Chega, xa analizaches no inicio da túa conversa, da túa descripción un pouquiño do retrato das eleccións, xa falache do Chega, que foi como un pouquiño esa subida menos esperada. Aí nos concellos do Alto Miño anda arredor dos 6, do 7, do 8% de media. Iso como se analiza? É dicir, confirma un pouquiño os dados de Portugal ou o Chega está máis forte no norte que no centro ou no sur? Não. Eu posso te dizer que havia uma expectativa realmente, mesmo era a nível nacional e mesmo local, havia uma expectativa que o Chega poderia crescer muito, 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 mais do que nas legislativas. Foi uma surpresa, ao contrário do que aconteceu quando foram as eleições para o governo. Ninguém esperava que o Chega subisse tanto. Desta vez, ninguém esperava que o Chega descesse tanto. No entanto, eu posso dizer que, por exemplo, em Viana do Castelo, que é onde eu vivo, que é uma Câmara socialista, foi reeleito o Presidente da Câmara, o Luís Nobre, que, deixa-me que te diga só por brincadeira, que não é muito brincadeira, mas eles vão ligar as luzes de Natal aqui no dia 8 de novembro e já disseram que é um pouco também para os galegos, à semelhança que vocês têm Vigo, portanto há aqui uma concorrência pequenina, mas já temos, só para deixar o recado, portanto, se quiserem viver as luzes de Natal em Viana, já estarão. Mas dizia-te então que Luís Nobre, o socialista, já fez um primeiro mandato, foi agora reeleito, confirmou um pouco a maioria absoluta que tinha, não era muito esperado, havia o temor, havia algum medo que o Chega desequilibrasse um pouco as coisas entre o Partido Socialista e o PSD, que no caso era a tal aliança de que me perguntavas há pouco, também aqui concorreu uma aliança, foi um candidato com, digamos, com algum peso, era o Paulo de Moraes, que chegou a ser vice-presidente da Câmara do Porto numa altura do Rui Rio, mas que acabou por ser a segunda força mais votada. Portanto, os socialistas ganharam e o Chega elegeu aqui um vereador pela primeira vez, nunca tinha acontecido. Ganhou aqui algum terreno, mas à semelhança do que acontece a nível nacional, não teve, eu penso que aqui talvez até um pouco mais, não teve a expressão que estava à espera, porque em Valença, e eu recordo-me as últimas legislativas, o Chega esteve à beira de vencer, quando foi legislativas para o governo, em Valença esteve por muito pouco, ficou como segunda força mais votada e por uma diferença muito pequenina. O Chega teve muita força nessa altura, nesse município da fronteira, em Valença, e no entanto lá o José Manuel Carpinteira, que é um autarca socialista, conseguiu ser reeleito, reforçando a votação. Portanto, o Chega foi aqui, pode-se dizer, mesmo para a população, para as pessoas, eu era uma das pessoas que achava que o Chega iria provocar algumas mudanças e alguns desequilíbrios em câmaras e não aconteceu isso, tanto a nível nacional como aqui nesta região mais da fronteira. Entendemos que aí no exemplo que pos de Valença, esa forza do Chega se cadra é tamén pola ese movimento anti-inmigración galega, non? Para que non entren moitos galegos aí pola fronteira de Valença. Não, os galegos são muito bem-vindos aqui, mas agora que falas, e um pouco mais a sério, Valença não lhe vamos chamar problema porque pode ser mal entendido, mas Valença é um município onde há muita imigração. Muita, muita imigração. Havia na década de 80, 90 prédios, edifícios inteiros construídos porque houve um boom muito grande nessa altura de população em Valença, que estavam vazios, havia muitos apartamentos que estavam vazios e neste momento em Valença não há habitação por causa dos imigrantes. Eu creio que esse é um fenómeno que provocou também a subida do Chega, como deves conhecer, a imigração é um tema que penso que em Espanha também será, é um dos grandes temas das agendas políticas. Com o Chega a defender algumas medidas mais radicais em relação aos imigrantes. Talvez tenha a ver com isso, essa subida do Chega, que não se refletiu nestas eleições autárquicas. Claro. E a abstención, Ana, falamos dun 40% máis ou menos na media nacional, se temos en conta o distrito de Braga, por exemplo, baixa arredor do 30%, bótase máis no Miño, no Alto Miño, no norte, que no conxunto de Portugal, ou isto é un dado máis? Pelo que se diz sempre, as eleições autárquicas são as eleições que têm mais participação, sempre, por muitas razões. Uma delas é porque há protagonistas locais, ou seja, a população quer e tem uma influência direta na escolha dos seus preferidos, digamos assim. Eu penso que a abstenção nestas eleições, por aquilo que eu fui ouvindo, nem foi muito significativa. Portanto, houve realmente essa Necessidade de o povo digamos, se pronunciar acerca dos seus eleitos para as câmaras municipais. Não foi um tema, é sempre, porque não sei como é em Espanha, mas há sempre esse grande problema da abstenção, mas nestas autárquicas não foi um tema muito comentado por estes lados. Claro, anda sempre nesses níveis de, às vezes, perto dos 50%, ou em alguns casos mais pontuais, em regiões talvez de interior, pode subir aos 60%, mas nestas eleições a minha percepção é que não, nem foi muito significativa para os valores normais, que, como te digo, 40, 50, há sempre uma grande percentagem, porque a população está um pouco cansada também da política, penso que isso é geral, não é só Portugal. Claro. Mas nas autárquicas, como te digo, há sempre uma maior participação em relação a todo o tipo de eleições. Vamos ver agora com as presidenciais que se vão disputar em janeiro. Também há aqui alguma expectativa do que poderá acontecer. A última, Ana, vai sobre a Asociación Nacional de Municipios Portugueses. Fálase moito desta figura, desta asociación que une todos os municipios, os máis de 300 municipios do país. Que importancia ten un pouco aí no deseño? Que importancia tamén que o liderado desta asociación vaya para o PSD? Sim, vai para o PSD. Pelo que se sabe, a Associação Nacional de Municípios fica com a força partidária que tem mais câmaras eleitas. Como te dizia no início, o PSD vai à frente, teve um bom resultado, uma boa expressão eleitoral. A Associação Nacional de Municípios é uma espécie de um porta-voz destas autarquias que foram agora eleitas. Tem alguma expressão no contacto entre os, digamos que será o intermediário entre os municípios, os pequenos e os grandes e o governo central. Está agora alinhada com o governo, como te dizia, é mais um reforço para o primeiro-ministro e a força partidária que está instalada. Portanto, digamos que facilitará um pouco a vida aos municípios, pelo menos da direita, embora que não, isso já iríamos entrar por outros caminhos, mas o facto de estar alinhada a Associação Nacional de Municípios com o governo pode ser positiva, não é? Porque há um entendimento maior. Pois Ana Peixoto, xornalista do JN da Radio TSF aí no Alto Miño, penso que xa lle demos unha boa volta á análise de postelectoral das autárquicas, agradecerche o teu tempo, a túa análise e máis nada, un placer enorme. Igualmente, obrigada. Sempre bem-vindo a Portugal. Obrigadísimo, xa falaremos nas presidenciais. Chao, chao, Ana. Chao. Moi ben, despois de escoitarnos a Ana Peixoto aí un pouquiño tirando análise cara ao Alto Miño, tamén recordarvos, lembradevos que a raia non só é a mollada, tamén é a seca, despois de escoitar estes resultados na zona da raia, como dicimos, do Miño, con PSD mandando en Arcos, en Camiña, en Melgaço, en Monção, e PS gobernando para os próximos 4 anos en Paredes de Coura, en Ponte da Barca, en Valença, en Viana e en Cerveira, e ese caso particular do CDS que leva no seu bastión de Ponte de Lima moitos anos, como comentaba a correspondente do JN, tamén do lado da raia seca destacarvos os dados que nos veñen de Terras de Bouro, cun 70% para o TSD, para o PSD, Montalegre, ese enorme municipio fronteirizo, con 54% para o PS, tamén un 54% para o PS en Chaves, así mesmo en Viñais, o PS será o próximo presidente de Cámara, terá o presidente de Cámara no Concello con 51% dos eleitos. PS tamén Isabel Ferreira co 50% en Braganza, polo tanto, parece que un pouquiño se vota máis en clave de PS no interior, polo menos na raia seca, e na mollada a viraxe que comentaba Ana Peixoto, cos mellores resultados na raia mollada, na raia do Miño para o PSD a dereita. Escoito Galiportus cada semana, en Radio Allariz, 107.2 de FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Cuac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. Ah, e non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Pois ata aquí este episodio sobre a actualidade política portuguesa en clave galaico-portuguesa, que análise a un e outro lado do Miño. Mais nada, darvos as grazas, obrigado por escoitarnos, benvidos para quen se estea a incorporar ao proxecto nesta nosa terceira temporada xa do Galiportus. Un abrazo, unha aperta moi grande para todo o mundo. Hoxe deixámosvos cun temiña para acabarmos este programa de escarnio. Veña máis unha. Diz que é unha pena compartida, só é meia pena. Será unha teima, mas é que as condenas sempre son máis leves así. Porque non quero deixarte só, que apague a luz que alumeia en ti, que en cada estrela está a forza que nos fai seguir. Hoxe queremos collerte o ombreiro e brindar. Hoxe queremos cantar ben alto sen máis. Hoxe queremos falar de todo e lembrar. Hoxe queremos e como non vai prestar. La luna está sonriéndome y el sol, aburrido de ti, un día se fue. Compañeros en la noche, prisioneros del día. Nuestro encuentro fue el broche para esta melodía. Hoxe queremos collerte o ombreiro e brindar. Hoxe queremos cantar ben alto sen máis. Hoxe queremos falar de todo e lembrar. Hoxe queremos e como non vai prestar. Compartir os camiños contigo en de copo. Quero compartir os camiños contigo en de copo. Que corra o tempo e que lle prenda lume, que neste intre as bágoas sexan fume, que nesta hora as meigas fiquen fora, que nada vaya mal. Hoxe queremos collerte.